Perfecto, pois como sempre, moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa dos venres que celebramos, por certo, nunha xornada dunha especial actividade parlamentaria, xa que se están a celebrar neste momento 3 comisións, a de relación co Consello de Contas, coa comparecencia do Conselleiro Maior para presentar a memoria de 2023, que contén os correspondentes informes de fiscalización do sector público de Galicia e os informes de fiscalización das contas xerais da Comunidade Autónoma dos anos 2022 e 2023, para presentar tamén o informe de fiscalización das contabilidades electorais correspondentes ás eleccións ao Parlamento de Galicia de febreiro de 2024 e para presentar tamén o plan de traballo do Consello de Contas de 2025. E tamén estamos a celebrar sesións ordinarias das comisións cuarta e séptima con diversas iniciativas de impulso ao Goberno galego. Unha actividade parlamentaria que nos vindeiros días, por certo, vai se ver incrementada coa Constitución para retomar e pechar o traballo desenvolvido nas anteriores legislaturas de dúas comisións non permanentes de estudo, a de Igualdade e para os dereitos das mulleres, onde queremos completar o ditame que quedou pendente da pasada legislatura e actualizalo, xa que as conclusións previstas estaban centradas en medidas relacionadas fundamentalmente coa pandemia da COVID-19, e tamén a de seguimento das políticas relativas á discapacidade e elaboración de novas propostas en prol da integración das persoas con discapacidade, onde queremos centrarnos en pechar definitivamente o ditame logo das comparecencias e a documentacións que acumulamos nas últimas legislaturas. A marxe desta intensa actividade parlamentaria, quixera tamén facer unha referencia especial a dúas cuestións que creo que están a polarizar o interés dos medios de comunicación nos últimos días. En primeiro lugar, a convocatoria para o vindeiro venres 6 de xuño dunha nova conferencia de presidentes que o Goberno de Pedro Sánchez insiste en converter nun novo paripé co único obxectivo de tapar o vendaval de casos de corrupción que día tras día están a afectar directamente ao presidente Sánchez e ás altas esferas do Partido Socialista. Dende o Grupo Popular apoiamos firmemente a postura adoptada e defendida polo Goberno galego e polo conxunto das comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular de rexeitar o intento do Goberno de Pedro Sánchez de centrar esta conferencia de presidentes nos temas de vivenda e formación profesional e universitaria que lle interesan ao Goberno central e de tentar convertela así nun monólogo do presidente Sánchez, quedando as comunidades autónomas como meros espectadores sen posibilidade algunha de debater e facer aportacións sobre outras cuestións que tamén suscitan o interés destas comunidades, porque de pouco vale que se acepte incorporar algunha das propostas que se puxeron enriba da mesa por parte das comunidades autónomas se ao final se lles priva de calquera debate ou intercambio de opinións sobre as mesmas entre os presidentes autonómicos e o Goberno central. Así que, na nosa opinión, o Goberno de España debería ter presente que o éxito das conferencias de presidentes non se mide polo número de reunións que se celebran, como queren facer, facendo referencia, por certo, a moitas conferencias que leva convocado Pedro Sánchez en facer referencia algunha a que importante parte delas teñen que ver coa pandemia sanitaria que motivou a súa convocatoria, senón que o éxito se mide polos acordos e consensos aos que se chega no ámbito destas conferencias de presidentes. E o que está demostrando o Goberno do señor Sánchez é que está máis polo primeiro, é dicir, por sumar unha conferencia tras outra, servíndose das comunidades autónomas para soltar o seu sermón político, que non por pechar unha orde do día da conferencia coas cuestións que realmente preocupan a gran maioría de comunidades autónomas, porque non só estamos a falar da gran cuestión que está enriba da mesa e que Pedro Sánchez se nega a abordar, como é o financiamento autonómico, pero porque ademais existen outras cuestións que tamén preocupan as comunidades autónomas e que deberían figurar na orde do día da conferencia de presidentes. Falamos de asuntos tan importantes como o incremento da ocupación en vivendas, como o financiamento da educación gratuita de 0 a 3 anos comprometido polo presidente Sánchez no seu momento,
como o déficit existente de infraestructuras críticas, no caso de Galicia, as vías de comunicación coa meseta ou o servicio de transporte ferroviario, como a seguridade do modelo enerxético, especialmente despois do apagón que vivimos xa fai un mes, o control de fronteiras e a emigración por parte do Estado ou o déficit de profesionais sanitarios, algo sobre o que vimos insistindo dende Galicia dende fai moito tempo, pero que o goberno do señor Sánchez non acaba de adoptar as medidas que se lle propoñen. E por todo isto consideramos que resulta imprescindible que o Goberno de España valore seriamente un cambio na organización das conferencias de presidentes. Un cambio que dé máis protagonismo ás comunidades autónomas e ás súas propostas e que fomente o debate entre todos os participantes, fuxindo dese habitual monólogo do señor Sánchez que sufren os presidentes autonómicos en cada reunión a que acuden. E contando, cando menos, cunha mínima documentación sobre os asuntos a tratar para poder preparar debidamente esas cuestións e poder facer as súas aportacións para chegar a acordos a poder ser útiles para o conxunto da poboación. E mentres non se aborden estes cambios, seguiremos asistindo lamentablemente a unhas conferencias de presidentes para intentar lavar a cara do señor Sánchez e desviar a atención da sociedade respecto dos preocupantes escándalos que un día tras outro sacuden a súa propia persoa, ao seu entorno familiar e tamén aos seus colaboradores máis próximos no ámbito do Partido Socialista e do Goberno. Pero, xa para rematar, antes de poñerme a vosa disposición para atender calquera cuestión que consideredes oportuna, pois quixera poñer enriba da mesa tamén unha segunda cuestión que saltou aos medios de comunicación nos últimos días e que pon en evidencia unha vez máis a total incongruencia e demagoxia na que vive o bloque nacionalista galego. Estoume a referir á estreita relación de destacados dirixentes do BNG, algúns incluso deputados neste mesmo Parlamento, con empresas impulsoras de proxectos eólicos aproveitándose da súa proximidade ideolóxica ao goberno bipartito de socialistas e nacionalistas. Os que agora se presentan como máximos defensores do ecoloxismo, protagonizando moitas das demandas que se están a presentar contra proxectos eólicos que se queren implantar neste momento en Galicia, son os mesmos que se viron beneficiados polo concurso eólico do goberno bipartito de nacionalistas e socialistas. Penso que basta xa de tanto postureo, de tanta hipocresía, porque o que non se pode é estar a favor do eólico cando un augura que pode supoñerlle un importante beneficio persoal e despois converterse no principal opositor ao impulso ao sector eólico en Galicia co único obxectivo de paralizar calquera proxecto que se intente poñer en marcha nesta comunidade autónoma. Incluso aqueles orientados a repotenciar parques, reducindo o número de muiños que afean a nosa paisaxe, pero incrementando ao mesmo tempo a produción eólica. Os que tantas explicacións lle solicitan aos demais tamén deberían dar a cara e explicar eles mesmos a que se debe este radical cambio de criterio sobre o sector eólico, aínda que a nos parece que a resposta é ben patente e máis que evidente e se reduce a manter unha posición e a contraria en función dos intereses persoais e políticos que poidan conseguir. E, por certo, relacionado con todo isto, seguimos á espera de que a señora Pontón conteste a esa pregunta que xa lle fixemos en incontables ocasións e que sigue sen respostar. Está en condicións de negar que persoas do seu entorno persoal se beneficiaron de contratos menores realizados por gobernos do bloque nacionalista galego? Nós, coa paciencia que nos caracteriza, seguiremos a esperar esa resposta máis alá do incomprensible silencio que a señora Pontón mantén dende fai meses. Sen moito máis que engadir, póñome a vosa disposición para respostar calquera cuestión que consideredes do voso interés.
Pois con certa tristeza, sinceramente. Nos entendemos que existía un acordo previo sobre estas cuestións entre todas as universidades, polo tanto, creemos que os acordos están para respetarse. Claro que pode ser posible modificalos en calquera momento, pero nos gustaría que fose co mismo consenso co que se adoptou o que está vixente ata agora. Polo tanto, nos calquera proposta que se faga para mellorar, estamos dispostos, como non pode ser de outro xeito, a estudiala, pero nos parece que non é coherente nin é positivo anunciar posicionamentos con carácter unilateral e sen falar co resto de actores implicados neste asunto. Así que, polo interés dos galegos, abogamos polo consenso, polo diálogo, polo acordo, por manter ese clima de paz no que levan convivindo as tres universidades públicas de Galicia de fai moito tempo, e agardemos que intereses alleos ao xeral poidan dificultar o mantemento dun consenso que consideramos moi positivo. Algunha outra cuestión? Non hai nada máis? Pois moitísimas gracias e nos vemos en seguintes citas.